Que tal, saudos, boas tardes, benvidos ás nosas entrevistas en Riazor TV. Non me quero enrollar absolutamente nada, así que vou presentar rapidamente a Víctor Losada. Hola, Víctor, que tal? Moi boas. Que tal, Alfonso? Moi boas tardes. Como estades? Pois aquí estamos, co gran Diego Gómez, un dos nosos. Por fin temos aí a oportunidade, despois de moitas entrevistas, a de saudalo, ademais, como xogador, a todos os efectos do primeiro equipo. Diego, que tal? Moi boas. Que tal? Boas tardes, un placer de estar aquí charlando con vos. Que ilusión para nós o feito de cando temos a algún xogador, non, algún rapaz dos que chega dende a canteira, a verdade é que dá gusto, non, un pouco ver toda a evolución e ver que por fin chega ese sono do primeiro equipo, co teu dorsal, coas túas sensacións. Bueno, pois sempre un placer para nós, e non sei ti como estás vivindo todas estas semanas, así o primeiro. Sí, non, a verdade é que un soño, non? Despois de empezar en cadetes, ao final acadar o obxectivo de chegar ao primeiro equipo é un soño tanto para min como para todos os canteiráns que están aí día tras día entrenando para mellorar e algún día poder chegar ao primeiro equipo. A verdade é que é como un exemplo para que se poidan reflexar os chavales que están empezando. Diego, hoy xa quero empezar con temas importantes. Sabemos que no vestiario hai moitas dudas, hai xente que mira cara arriba, hai xente que mira cara abaixo, hai xente que non quere nin mirar. Ti en que grupo estás? Eu estou no grupo de partido a partido, non? É a resposta máis fácil, tamén che digo, pero non, a verdade son consecuente, sei que mirando de domingo en domingo é o mellor que podemos faer, pensando primeiro no Mirandés, despois do Mirandés no Tenerife, non poñernos un obxectivo, non? Ao final, os obxectivos míranse ao final da temporada, os puntos que acadamos, xa che digo, ahora estas semanas entrenar ao máximo para chegar o domingo na mellor forma e cantos máis puntos consigamos mellor e ao final de temporada xa se verá en que posto estamos. Resposta de xogador veterán, Diego, porque temos unha teoría, os máis novos, estilo Mella, pois son dos que dicían, non, eu para arriba, que este equipo ten que ascender, que somos moi bons, etcétera, etcétera. Os veteráns, os de 30 para arriba, imos conseguir o primeiro obxectivo, tranquilidade, e logo xa veremos, e logo os medios, non? Como Barbero outro día, que estaba nesa liña de partido a partido. Ti achegándote máis a teoría de Barbero que a de Mella, No, a ver, eu sei, son consciente de que temos un equipazo, que somos moi bons, pero tamén che digo, esta categoría é moi complicada, ganas ya calquera, como tamén pode che dar un susto calquer equipo que xa este a priori descendido, e polo tanto, xa che digo, concentrarse no partido a partido e así os resultados xa virán solos. Diego, falando un pouquiño no plano individual, que desde que estás de volta no Dépor estás sumando máis minutos, andas rozando o gol. Cantas voltas levas a xogada contra o Cádiz ou a xogada contra o Córdoba? Unhas cantas, a verdade, a do Cádiz diñe máis voltas que a do Córdoba, ao final eu penso que foi algo máis fácil a de este fin de semana pasado, pero bueno, ao final non me podo frustrar moito, o que teño que pensar é na seguinte, a ver, si que vino un par de veces, non cho vou negar, e non foi como vivín eu en primeira persoa, porque eu pensei que o porteiro me iba a aguantar, e eu dixen, bueno, pois aseguro tirar entre os tres pavos. Nada, ao final o porteiro venceuse e fixo unha boa parada, pero xa che digo, non me quero comer moito a cabeza, o importante foi sumar os 3 puntos e non lle di maior importancia a fallar a ocasión. porque mira que desas levas moitas ao longo da túa carreira en moitas categorías, nunha porcentaxe moi alta, pois acaban en gol. Lóxicamente estás agora nas primeiras semanas no fútbol profesional, notas un pouquiño esa diferencia, esa presión, esa toma de decisión. Supoño que ao final, pois, cada categoría que va subindo hai menos tempo para pensar dentro do campo, non? Todo vai moi rápido e ás veces tamén ese tipo de decisións pois influen nestes primeiros partidos pois na toma e nunha ocasión como a do outro día, non? Sí, a verdade, sobre todo normalmente salo neses últimos minutos finais que son un pouco loucos, como quen di, e a verdade, nada, nervioso non me poño, intento lle dar normalidade para
porque eu penso que poñerme nervioso perxudícame máis que me axuda. Xa che digo, doulle a importancia que ten xogar nun Depor, xogar en segunda división, pero xa che digo, nervioso non me poño. Nada, intento madurar cada semana e nótome que maduro, nótome que melloro as sensacións e xa che digo, aproveitar o tempo que teña para axudar o equipo ao máximo. Diego, imos botar a vista un pouquiño atrás, porque a mediados de xaneiro ti estabas no Arenteiro e días despois estabas de volta no Deportivo. Ti como recordas eses días? Agora mesmo que xa pasaron uns meses, como é ese recordo de estou en Carballiño e agora estou de volta na Coruña? Ben, recordos con moito cariño, ao final o Arenteiro teño que dar as grazas, non? Ao final un xogador que nunca saíu do Depor, saír cedido a un equipo sénior, un vestuario novo de xente máis maior, ao final era o máis novo do equipo, que me tratasen tan ben e me dixen a importancia que me diron, a verdade é que teñolle un gran cariño, non? Sempre que podo vou nos ver, falo cos compañeiros, falo co míster, a verdade teño un gran recordo diles, e xa che digo, só teño palabras de agradecemento tanto aos compañeiros, dirección deportiva, tamén a xente que outro día fomos ver contra o Celta B, os aficionados comigo tuveron un comportamento espectacular, quérenme moito, e eu a verdade é que tamén os quero moito. Diego, falabas antes un pouco da tolemia do fútbol, non? Vaya meses, non sei se algún momento tes tempo un pouco para pensar, dicía Víctor, non? Hai uns meses no Arenteiro, despois ese mes de xaneiro no Depor que unha auténtica tolemia coas ofertas a Jeremai, coa saída de Lucas Pérez, a túa volta ao Depor, non sei, como viviches un pouco esas semanas, esas noticias ao redor do Depor, non? Cando saes cara ao Arenteiro, pois Lucas está o ascenso pois recén acadado, Lucas heroe no ascenso e tamén ídolo do equipo e de moitos rapaces, esas saídas, non sei como chega un ao vestiario con tantas novas tan seguidas. Pois a verdade é que intento lle dar normalidade, ao final o fútbol o bonito que ten é eso, é que podeche cambiar a vida dun día para outro, non? Un día estás aquí e o día seguinte podes estar sabe Dios onde, xa che digo, doulle moita normalidade, eu limítome a min, non miro moito para fora, a verdade, e o día a día moi ben, xa che digo. Diego, falaba Alfonso de Lucas Pérez. Ti tes o dorsal de Lucas Pérez. Cal foi a túa reacción cando de repente ves o 7? Como foi? A verdade, gústame moito o número, tamén hai que ter responsabilidades, non? Sei que o levaron grandes xogadores aquí no Depor, pero xa che digo, non lle dou moitas voltas, non hai xente que me pregunta se me pesa, que va, non me pesa nada, pésame máis a conciencia representar os meus compañeiros que tuven dende pequeno e a xente que confía en min que o número, a verdade, tanto me dá o 7 co 22, dame igual, a verdade. O importante, supoño, que estar nesa primeira plantilla do Depor. Diego, bueno, unha chegada, non? Na que neses primeiros partidos, pois con poucos minutos, como levas un pouco nesas primeiras semanas o cambio de rol, non? De ser un xogador absolutamente fundamental no Arenteiro a ter que pelexar por eses 10-5 ou ás veces incluso o engadido dun partido. Como leva un xogador esa situación? Bueno, pois a verdade é que eu intento limitarme ao que depende de min, non? Que o que depende de min é entrenar, mellorar todos os días, madurar como futbolista. Ao final levo 2 meses xogando en segunda división, sei que teño moitas cousas que mellorar e moita progresión, e a verdade xa che digo, céntrome no que podo facer eu, por min, e doulle máis valor ahora que non xogo tanto, doulle máis valor ás cousas, os 10 minutiños, 15 minutiños que quizáis antes non valoraba tanto, pois ahora doulle valor e intento aproveitalos ao máximo. Que, ademais, disfrutas de titularidade contra o Cartagena, pero un partido no que nada máis empezar hai unha expulsión, un home menos. Deu tempo a disfrutar algo para ti do partido, do plan de xogo, porque foi un partido de, pois veña, toca traballar, toca defender. Sí, totalmente, a verdade foi unha putada falando mal, pero bueno, son circunstancias do fútbol que se dan, ca expulsión ao Cartagena que a priori é un equipo que se sole encerrar máis, en teoría íbamos ternos o balón e acosalos máis, pois iles viñéronse arriba con un xogador máis e tocou
ser un pouco extremo defensivo, non? Faer máis labores de esforzos e así para axudar o equipo, pero bueno, a verdade é que unha pena non poder gañar ese partido por as circunstancias, pero bueno, xa che digo que o fútbol é así. O fútbol é así, escoitándote, Diego, a verdade que unha das cousas que máis admiro de ti é a túa madurez. Vou explicar un pouco por qué, non? Porque tes eses primeiros minutos co primeiro equipo, nunha situación na que, tal e como iba a temporada, pois era lóxico que puideras ter certa continuidade, chegou unha lesión das máis inoportunas para un xogador do Fabril nos últimos tempos que eu lembro, e outra vez como volver a empezar, non? Vendo ademais como suben outros compañeiros, como se poden asentar tamén nese primeiro equipo, e ti coas malditas lesións, tendo que comezar prácticamente de novo, con poucos minutos, con pouco ritmo, incluso no Fabril, tomando esa decisión que eu comentaba nos programas, non? Para mí foi unha decisión moi madura pola túa parte, tal e como explicaches, o feito de dicir, creo que non vou ter moitos minutos, prefiro saber cedo xa o meu futuro no verán e marchar por Arenteiro, e agora esa recompensa de volver ao Depor e de ter cada vez máis importancia. Esa madurez nun rapaz da túa idade, Diego, non sei como se consegue, como lembras agora eses momentos máis escuros? Bueno, sí, o da madurez quizás sexa máis dende pequeno inculcaronme meus pais que o máis importante nesta vida é a humildade, non? Nin antes por estar aí no Fabril faendo os bons partidos nin ter na cabeza que debería estar no primeiro equipo, nin cando estuve lesionado darlle máis voltas de ahora acabouseme este ano. Non, a verdade, no tema das lesións sempre tuve en sorte, excepto ese ano, que foi a única lesión grave que tiven en toda a miña carreira, despois xa nada, o tema de recuperarme así, dándolle normalidade, vendo outra forma de disfrutar o fútbol, non? Que son máis individuais, non diante da xente, eses días de gimnasio que ti estás só co preparador físico, daslle máis importancia despois cando volves ao campo, e o tema de saír cedido, nada, había visto que en segunda red había dado a nivel, en primeira red apenas puden xogar co primeiro equipo, e quizáis quixera demostrar eso, que era un xogador apto en primeira red pa e xa che digo que quería era buscar un equipo en primeira red que me dise importancia, que vise que podría ter bons minutos, decidín seguir o Arenteiro con antelación porque quería chegar e conocer ben como xogaba o equipo e non antes que chegar o último día así ás presas a calquer outro equipo que me houvese chamado. Nada, a verdade, eses 6 meses saíron todo redondo, como quen di, a verdad. O sistema de xogo beneficioume moito, o equipo iba voando. E nada, outra vez de novo aquí, coa confianza de saber que en primeira ref fixen uns bons 6 meses e agora teño o nivel para estar aquí en segunda. Justamente quería preguntar, Diego, por esas diferenzas entre o Diego que sae cedido ao Arenteiro e o Diego que volve agora. Ti notas a todos os niveis, a nivel mental, a nivel futbolístico, notas esa evolución ou en que notas no que has cambiado? Nótome que teño máis cabeza, non? Que sei millor aproveitar as miñas cualidades, esconder as miñas debilidades. A verdade é máis que outra cousa é ter esa confianza de saber que valgo, non? O que máis importancia lle dou. Quizás a veces a nosa cabeza sea un gran enemigo pos futbolistas. A verdade é que eu intento traballar moito co psicólogo eso, con Joaquín, que nos axuda moito, a verdade. E nada, eu notei moito cando volvín, que volvín moito máis maduro e moito máis xogador. E volves, ademais, a un primeiro equipo do Depor con Óscar Gil Sanz como adestrador, non? Lembro un tuit teu cando Óscar foi confirmado como adestrador do primeiro equipo, desexándolle toda a sorte do mundo. Para ti, supoño que é unha figura importante. Como ves a Óscar Gil Sanz, que foi o teu adestrador en categorías inferiores, e a este Óscar Gil Sanz do que ata os xogadores máis veteráns están falando maravillas? O se, por exemplo, era Jurado, non? O que falaba case de Gil Sanz como un amigo nas charlas que ten cos xogadores. Para ti, supoño que é unha relación moi especial. Como é agora esa relación nese primeiro equipo e que supón para ti chegar ao Depor e ter aí outra vez a Óscar?
Nada, pois a verdade é que, nada, como dixeches ti, o tuit que subín foi porque cando vin a noticia alegreime moito, xa che digo, desexelle toda a sorte do mundo, porque eu penso que merecía xa esa oportunidade, porque levaba moitos anos facendo un traballo espectacular, bueno, xa se está vendo agora o traballo que está a facer agora con nós, nada, a verdade é que a nosa relación é moi boa, levamos moitos anos xuntos, a verdade é que é un entrenador que se fai respetar moito, e despois xa tamén ten esa capacidade de ser cercano contigo e axudarche en calquera cousa que se agradece moito, a verdade. Notas evolución en Óscar Gil Sanz desde que estabades no Fabril agora no primeiro equipo e tamén pide cousas distintas, pídeche cousas distintas para que teñas que facer no campo? Sí, evolucionou dende logo, e abarca moitas formas de xogar, e dependendo do rival, quizáis, como che di, pois saltando con os extremos, bueno, que se adapta moito ao rival e sabe xogar distintas formas ao fútbol, non? Que si pode nun momento dado saída de tres, a verdade é que notei un cambio moi grande, non? Que se adapta a calquer estilo de xogo do rival e a verdade é que sempre suele acertar, non? Ca presión e ca forma de xogar. E falaba eu que chegas está Óscar, chegas están Jeremai e Mella, e Barcia, e Villares, que non é tan novo, pero que é canteirán. Mario Soriano, que case un coruñés máis. Como é esa mestura no vestiario, xuventude, cos xogadores máis experimentados, e que supón para vos, non? Para os xogadores que levades anos, que os coñecedes entre vos perfectamente, que estáis agora nese primeiro equipo, no fútbol profesional. Cantas charlas, supoño, neses autobuses, neses viaxes interminables que faríades ao longo de todo este tempo, e agora como se vive, non? Esa convivencia no primeiro equipo, Diego. No, sí, como tú dis, ao final son moitos anos xuntos e témonos moito cariño uns a outros, a verdad, xa che digo, ver a Jeremai, a Mella, a Barcia no primeiro equipo, cando eu estaba en Arenteiro, para min era un orgullo, non? Porque ao final é xente que levas convivindo toda a vida con eles e ver que están no Depor, por fin saíron de primeira ref, están aí arriba faendo ben, a verdade é que é unha alegría máxima, non? Alegraste por eles como amigos, como compañeiros, e agora que comparto o vestuario con eles, a verdade é que temos moita confianza e os veteráns, os chavaliños tratannos moi ben, e a verdade é que dá gusto. Que no vestiario, quen está sendo o teu referente ou se hai algún xogador do que esteas sobre todo aprendendo de forma especial? Pois a verdade diríache Villares, por a súa forma de ser, non? Ao final veu do Fabril en terceira federación, agora estar aí de capitán todos os partidos, cada día ves que mellora, que vai mellorando, que sigue mellorando, que sigue tendo fame. A verdade é que Villares é un exemplo para min e para todos os canteiráns, que ao final pasou do Fabril ao primeiro equipo e ves que sube de categoría e sigue rindindo ao máximo. A verdade é que é un orgullo telo de capitán e como compañeiro, a verdade é que un 10. E os Mella, Barcia, vacilaronte moito coa xogada do outro día ou foron comprensivos? É dicir, unha vez que gañou o equipo, dixeron, bueno, imos meternos un pouco con Diego ou trataronte ben? A ver, contanos. No, tratáronme ben, aparte vironme un pouco rayado, non me dixeron nada, millor, pero xa che digo, tratáronme ben, temos as nosas coñas, pero que va, non me dixeron nada. Falabas, non sei se foi nunha entrevista ou en roda de prensa, o tema de que tiñas que mellorar na toma de decisións. Explícanos un pouco como é na túa cabeza o tema da toma de decisións, porque moitas veces nos falábamos, por exemplo, con Jeremai, non? E Jeremai era en plan, é como cando faz rap, en plan, eu fago cousas, entón cada xogador entendo que a toma de decisións funciona dunha forma, quería saber como funciona na túa cabeza e sobre todo que é o que estás intentando facer para mellorar esa faceta do teu xogo. Pois controlar un pouco as emocións, non? Cando, por exemplo, nun mesmo partido encaras 3 veces o lateral e non és capaz de irte, pois o millor antes igual se me metía na cabeza que me tiña que ir si ou si dil, ao mellor quizás non sea o máis adecuado. Agora quizás mire máis asociarme ou si me intento ir pola dereita, pois intento me meter ao medio, sabes? Vou variando un pouco as alternativas para non ser repetitivo e non tropezar
5 veces na mesma pedra. Máis análisis, non? Sí. Fixarme moito o lateral, si como que me ten un pouco, por exemplo, estes 6 meses en Arenteiro servironme moito para fixarme moito no lateral, si me ten medo que non me fai entrada, pois como que intentar atraelo para que se desmarque algún compañeiro, ou se é un lateral que fai entrada, pois intentar ir máis a por il. O físico, Diego, como estás notando o físico desta segunda división? Supoño que ás veces, non? Por exemplo, ese partido diante de Cartasena, pois o equipo con 10, eu pois estaba ali na bancada vendo que non parabas de correr e dicía, é que no minuto 35 vai estar o pobre asfixiado, porque o esforzo é tremendo. Un cando é así novo, ve tamén o equipo, non? Nesas necesidades de defender, abusa un pouco do tema físico desas carreiras e como estás tamén notando un pouco o salto desa primeira federación á segunda división, o fútbol profesional. Non, a verdade é que moi ben, non? Ao final viña de xogar todos os partidos 90 minutos, viña con moito ritmo e súpeno manter e a verdade é que me noto moi ben, notome fresco, notome rápido e xa che digo, cando entro vexo que vou ben os choques, véxome rápido e a verdade é que notase que hai un pouco máis de ritmo os xogadores, pero ben, a verdade é que notome ben. Falabas antes de Joaquín Sorribas, dese perfil do psicólogo do clube, que hai moitos xogadores que falan del dende a súa chegada. Quería saber se habías traballado antes con algún psicólogo, se habías feito este tipo de traballo. Non, a verdade é que non, pero eu, sinceramente, eu penso que é algo necesario pos chavales, a verdade, porque moitos pensan que por non subir un día co primeiro equipo ou por faer un bo partido, pensan que xa son a caña. A verdade é que o fútbol dá moitas alegrías e moitos disgustos e eu penso que ter un profesional ao teu lado que te acompañe, que te aconselle, che sepa dar esa tranquilidade que tes que ter, máis sendo novo, eu penso que un psicólogo para un futbolista é fundamental, a verdade. Que importante tamén a túa mensaxe, Diego, para todos os que están aí, non? Porque hai varios xogadores, ademais do Fabril, adestrando en dinámica de primeiro equipo. Notas tamén nesa canteira que cada vez é máis, entre aspas, sinxelo chegar ao primeiro equipo, é dicir, que hai oportunidades, que agora sí, non, con moito traballo e moita humildade, pois que os xogadores do Fabril e da canteira do Depor poden chegar ao primeiro equipo, tes esa sensación nos compañeiros que moitas veces adestran agora con vos. Sí, sinxelo non, pero vexo que a xente que merece, que está dando callo, que está facendo boas actuacións, eu penso que non, o míster non ten problema en calquer día un xogador da canteira que ven faendo uns bons partidos, coller e metelo, non lle tembla a man, e xa se ve Jeremai, Mella, Barcia que están a xogar todo e son canteiráns, a verdade é que xa che digo, sinxelo non o vexo, pero vexo que a xente que o merece, que sí que poden subir en calquer momento e por eso xa che digo que por non subir unha semana que é o mítico chavaliño de 18 anos que xa se pon tolo da cabeza, que teña paciencia porque ao final o máis importante é xogar e madurar como futbolista e o tempo vai te poñer no teu lugar. Temos aquí unha pregunta moi interesante da xente que está vendo a entrevista en directo. Diego Borja Guerreiro, que no Fabril Diego era sempre que manexaba o balón parado, pregunta se te veremos dominando esa faceta no primeiro equipo. Tens que pelear con José Ángel, Bueno, ao final o que sea mellor po equipo, non? José Ángel últimamente está poñendo uns valores espectaculares, non? De feito, o gol que lle anulan un outro día en Riazor a Pablo Vázquez foi un caramelo tremendo, non? Entón, o que mellor o faga que os tire, non? Canto sea o mellor po equipo. Diego, falabas antes, non? De que os teus compañeiros sudaronche outro día, un pouco que te viron rayado. Supoño que esta semana tedes que animar vos a Barcia, non? Un auténtico fastidio esa lesión, 12 semanas, é dicir, 3 meses, adeus a temporada. Non sei, como está, que falou con vos, como se anima un compañeiro nesta situación, que unha situación é unha temporada, supoño que estrana para el, porque por unha parte pensará, pois sí, din o salto, din o nivel, pero as lesións non me deixaron quizáis ter a continuidade que podería ter para xogar máis encontros.
Sí, non, a verdade é intentarlle axudar moito, non só como compañeiro, tamén como amigo, preguntarlle que tal está, que tal se atopa, ao final interesarnos por il, porque xa che digo, o peor do fútbol son as lesións, e se as tes que pasar ti só é duro e custa, a verdad, pero eu vexo bastante ben, vexo tranquilo e centrado no que ten que facer, que é hora de traballar para volver o máis forte posible cando lle toque volver. Foi algo similar á última lesión que tuvo, entón xa sabe máis ou menos o proceso, xa está mentalizado, sabe que non pode ter presa para volver. Xa che digo, a verdade é que é o peor do fútbol, as lesións, como compañeiro, como amigo, intentar axudalo ao máximo para que o leve o mellor posible. Mira, eu teño outra pregunta máis do público, que di aquí Andrés Ribeiro que Diego, supoño que eres consciente de ser o primeiro futbolista de Amoeiro no Deportivo, eso según ve de fútbol, e pregunta se tiveches algunha referencia especial que te empuxera a dedicarte ao fútbol. Pois a verdade é un orgullo ser o primeiro futbolista de Amoeiro do Depor. A ver, tampouco somos moita xente, entón non está moi complicado. Pero bueno, a verdade é saludar a toda a xente de Amoeiro que sempre que vou por aí me quere moitísimo e eu quero a eles. A verdade é que levo toda a vida vivindo aí, menos ahora que estou en Coruña, teñolle moitísimo cariño. Nada, así un referente do fútbol, meus pais sempre foron os meus referentes e sempre lle gustaron moito o fútbol, sempre me levaron dende que son pequeno a entrenar. Nada, ao final todo o que fago é por iles a día de hoxe. Como futbolista, pois meu ídolo quizás fora Ferreiro, que compartín vestuario hai nada ahora con ele aí en Arenteiro, porque me gusta moito a forma que ten de xogar e a forma de ser. É un tío moi cercano, moi familiar, e a verdade é que se che diga algún ídolo futbolístico sería Ferreiro. Falando da familia, non? Naquel vídeo na túa volta, pois foi unha parte moi importante. Que papel xogou a túa familia nestes anos na túa carreira, no teu deseño como xogador, para que non te desviaras e para ter, de verdade, que dá gusto escoitar. O sea, que parece que tes 35 anos e que levas toda a vida no mundo do fútbol, non? En un mundo tan exixente, que papel xogaron eles para que esteas no día de hoxe aquí e desta maneira? Pois a verdade é todo, non? Son unha persoa moi familiar, gústame sempre ir os martes que dan libre ir á casa, ver a miña avoa, ver os meus pais, ver os meus amigos, e a verdade agradezolle moito como son comigo, danlle moita normalidade, a verdade, en ningún momento fixeron exclusións por ser futbolista ou non, nunca me tiveron un trato especial, e é o mellor que poden facer, darlle normalidade, non? Porque senón moita xente confúndese. E a verdade, dende a humildade que me levan aprendendo de que son pequeno, pois ir madurando con eles da man. Eu teño a última, Diego, que, bueno, podría ser unha pregunta doble. A primeira sería, que te está parecendo a selección musical no vestiario? E segundo, se poideras ti poñer algunha canción no vestiario, cal sería a que porías? A ver, ben, a verdade é que hai bastantes DJs, hai un grupo de xogadores que lle meten música en francés, que eu non me entero de nada, a verdade. E despois está Pablo Vázquez, que lle mete bastante caña, a veces mételle rap, a veces un pouco de todo, non? Eu non sei que lle metería, a verdade, nese aspecto son algo tímido, non conecto o Bluetooth ao móvil, eu que sei, pero meteríalle calquera, meteríalle AC/DC ou algo así da miña terra mesmamente, por Joder. innovar un pouco. Vaya mezcla, Diego, de Kiko Rivera o ano pasado as Sí. cancións en francés e ACDC. Eso pode ser, non? Non estaría mal. Me gusta, me Pois sí. gusta. Pois sí, está ben. Bueno, e para rematar, pois a típica, non? O tema da renovación, que supoño que estarán todo día preguntando, atacándotes contrato, gustaríache renovar no Depor,
como deseñas na túa cabeza un pouco a túa carreira? Gustaría che ter ese exemplo, por exemplo, de Villares, non? Que falabas antes de tanto do que axuda. Estás centrado un pouco neso? Como está o tema de renovación? Que nos podes contar? A ver. Pois renovei ata 2030, teño contrato de larga duración, a verdade, e estou moi orgulloso e moi contento. Nunca quixen escoitar nada de fora porque son deportivista e penso que quero madurar e ir medrando como xogador da man do clube. E a verdade é que estou encantado, meus pais están encantados, meus amigos están encantados, todo o mundo está encantado de que este aquí en Coruña e o club comigo sempre me transmitiu confianza que estaban encantados comigo tamén, e a verdade é que estou onde quero estar e mellor imposible. Pero eres dos que buscaría aí mellorar ou xa compensar en 2030 dis, mira que ben está, contrato a longo prazo, é dicir, como que supón, non? Para un canteirán ter esa confianza por parte do clube, que ademais sodes moitos, non? Os que estades renovando con contratos a longo prazo, non? Sí, pois nótome con tranquilidade, non? Noto que non teño ningunha presión de a que terminase o meu contrato, si ou si teño que nótome que xogo sin presión, que ao final para un futbolista é o mellor, así é cando saen as cousas solas. E a verdade é que estou encantado tanto eu como os meus compañeiros que van renovando tamén contrato de larga duración, penso que o merecen e alégrome moito por eles. E se temos a Gil Sanz tamén ata 2030, pois nin tan mal, non? Querrá decir que estaríamos en primeira división seguramente, non? O Gallá, ao final Gil Sanz é outro deportivista como a min e como meus compañeiros, dende que é pequeno é do Dépor e a verdade é que eu penso que o merece, non? Está facendo uns resultados que xa só fai falta miralos para ver que están indo as cousas moi moi ben. A verdade é que eu penso Ata aquí. Le tiraron del Pinta cable. de que o 70% de batería chegou ata aquí, non? Mais ou menos. Bueno, pois mira, é unha boa medida, Víctor, para saber canto duran, non? As baterías dos móviles, aí, ese 70%. Duran media hora, exactamente, da igual o móvil. Pois os 30 minutos de rigor, xusto. Aparte non é só o tema da batería, tamén o tema do sobrecalentamento, que foi o que pasaba o que lle pasaba a Barbero, que ao final creíamos que era batería, pero era sobrecalentamento. Así que nada, media hora de... A ver se non temos que pagar o móvil de algún xogador do Depor cando estope. Bueno, Víctor, que foi un placer, non? Escoitar a Diego, que está por aquí, para despedirnos xa del. Nada, Diego, que estabas aí xusto na última pregunta, xusto. Xusto me chamaron. E nada, como decía... Porque tens que cortar. Sí. No, como dicía Óscar, é outro deportivista como a min e meus compañeiros e alegraríame moito que votara aquí todos os anos posibles. Eu penso que está facendo un traballo espectacular, só fai falta mirar a clasificación dos últimos partidos e nada, eu penso que o ten merecidísimo e eu penso que ele está encantado de estar aquí. Xa che digo, é un deportivista dende pequeno e a verdade é que estou encantado de que telo como míster. Pois foi un placer, Víctor, escoitar a Diego, Sí, unha maravilla, é un rapaz xoven de 40 anos. Sí. A verdade é que sí. Pois, Diego, dito que para nós é un placer terte por aquí, xa como xogador do primeiro equipo, son moitas entrevistas, alegrámonos moitísimo, así que nada, desexando verte feliz, marcando algún goliño se pode ser esta temporada, que seguro que será unha satisfacción tamén enorme para ti, e a conseguir os obxectivos, tanto persoais como do equipo, vale? Coídate moito e moitísimas grazas por compartir este ratiño con nos. Nada, grazas a vos por invitarme, é un placer estar aquí charlando con vos. Pois ata aquí a nosa entrevista, mañá temos previa, así que analizaremos aí todo o que poida dar de si ese encontro do vindeiro domingo entre Mirandés e Depor. Foi un auténtico placer, moitas grazas, adeus. Chao, chao.